A localidade de Rianxo acolleu esta fin de semana a inauguración da nova edición da ruta de tapas máis esperada da comarca, Máis que Tapas, que este ano celebra a súa 11ª edición. O restaurante Castelao foi o escenario elexido para dar comezo á iniciativa, logo de ser o gañador da edición anterior coa súa tapa Sofía. Ata o domingo 2 de novembro, os veciños e veciñas de Rianxo puideron degustar unha selección de tapas elaborados con produtos locais e viños da IXP Barbanza e Iria nos establecementos Xuntanza, Castelao, R7, o Vilar, o Costillar e o Agro da Corna. Esta xa é a 11ª edición. Estamos moi contentos porque ano a ano estamos conseguindo maior desestacionalización do turismo gracias a este tipo de iniciativas. Cada ano nos visita xente de proximidade, turismo de proximidade e sobre todo turismo familiar, que é tamén un pouquiño o que nos orientamos. Ademais da oportunidade de probar as mellores creacións gastronómicas da zona, estaba a posibilidade de gañar agasallos grazas ao sistema de rasca e gaña que se podía conseguir con cada consumición nos locais participantes. O Máis que Tapas é unha iniciativa organizada pola Mancomunidade Barbanza Arousa, que integra os concellos de Rianxo, Boiro, A Pobra e Ribeira, co obxectivo de promover o turismo gastronómico e apoiar a hostalería local. En total, 40 establecementos aproximadamente que se sumaron nesta edición ao Máis que Tapas, con ese ánimo, como comentaba Fátima, de contribuir a xerar consumo nos nosos establecementos nun momento do ano onde a actividade baixa un chisco.